A conselleira valorou a posta en marcha da gardería, polo que contribúe á conciliación da vida laboral e familiar. Hoxe falamos dun proxecto pois de preto de 700.000 euros, 768.000 euros, se non me equivoco, que estamos a falar que beneficia neste momento a unos 66 rapaces e rapazas, pero que realmente estamos falando de 66 familias de Silleda, ainda que a cabida é todavía moito maior, pode chegar hasta 90 nenos. Os números realmente que demostran o esforzo e o compromiso da Xunta de Galicia cos concellos e, sobre todo, da Xunta de Galicia cos servicios. Mato apuntou que con esta nova apertura a comarca do Deza aumenta un 44% a ratio de escolas infantis, pero aclarou que non se conforma porque aínda non queda suficientemente cuberta a demanda. Pero aínda queda camiño por facer. Nos pensamos rematar o ano 2010 poñendo en funcionamento preto de 2.000 novas prazas cando rematemos o ano, pero queremos ter cumprido o obxectivo que nos marca a Unión Europea o rematar a legislatura de cumprir ca ratio que se pide, que é o 33% de a población infantil que teña a posibilidade de ter unha plaza pública. Eso vai ser unha realidade e, además, é perfectamente factible e, de feito, esperamos incluso superarla.